Hola, son Rubén Fernández García. Vine correr a Portugal o circuito da Floresta, un circuito moi ben organizado, que ten moi bons premios. Tamén vimos aquí porque é bon para coller soltura, porque non temos circuitos de area en España, entón aproveitamos e entramos un pouco. A carreira saíme bastante ben. Quedei primeiro nas dúas mangas, aunque con dificultades debido a que teño rivais moi fortes como Ricardo Freire, que estivo aí moi forte detrás mía, pero que non pudo estar ao 100% porque acaba de sair dunha lesión do pulso. Fixen unha carreira bastante boa, a disfrutala. Quería agradecer aos meus patrocinadores porque sen eles non estaría aquí, dame moitas axudas, como Rodamoto, Dagan, Pirelli, Sot, Bernet, e pois nada, muchas gracias a todos e bueno.